Redos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Na axenda escolar hai tradicións como o Correlingua no que participaron centos de alumnos de colexios de toda a provincia para celebrar o galego e facer unha vida saudable. Correlingua é unha proposta de carácter lúdico-educativo que pretende convidar a mocidade e a infancia aos centros de ensino a participar nun acto público de reivindicación do dereito a medrar en galego e tamén a exercer de maneira efectiva como galegos e galegas a través do uso do noso idioma, única forma de garantir o seu futuro. Ademais, este ano Correlingua cumpre 25 anos. Consiste nunha festa en la que reunimos aos alumnos, o alumnado de toda, máis ou menos, de toda a provincia, vale? É unha actividade totalmente gratuita, pero o que pretendemos é xuntalos para que haxa un fin de traballo, do traballo que fan todos os días nos colexios, os equipos de Dinamización Lingüística pola lingua galega. Este é un pouco como o premio que se lle dá. Facemos unha festa aquí e despois subiremos ao auditorio, onde haberá un espectáculo, unha actuación musical en directo e unha serie de sorpresas que non podemos revelar porque son sorpresas. Este ano están preto do récord con case 2.000 alumnos. Estamos facendo uns xogos sobre a lingua galega. E que estades facendo? De que vai o xogo? Pois este é dun paracaídas que depende de o que diga o profesor, imagina. Levantamos e pasan por debaixo os que teñan camiseta blanca, entón teñen que pasar todos os nenos que teñan camiseta blanca por debaixo. E sabedes como se chama esta actividade que estades facendo? Correlingua. E xa viñestes máis anos ao Correlingua? 2 máis. O ano pasado. E que fixestes o ano pasado? O mesmo. E logo vamos ao auditorio. A ver un concerto. Hoxe vinimos nunha excursión para xogar e tamén vamos a facer un concurso de pancartas. Ahora estamos xogando a Simón Dice, as clases de quinto. Como se xoga eso? Unha persoa di Simón dice saltar e as demais ten que saltar. E se non dice Simón dice, pois se ti o faz, perdes. E vai outra persoa. E xa fixestes algún xogo máis ou este é o primeiro? Si, fixemos o paracaídas e o tirar aros. E seguimos celebrando as letras galegas, neste caso cunha cantiga que nos chega dende o Colexio Concepción Arenal. Imos agora a facer unha pequeniña pausa e logo voltamos con máis Xornal Escolar.